Ola amigos, boas noites e benvindos a unha nova das nosas entrevistas da Televisión Áurea. Estamos en plena campaña electoral, estamos oindo por todos os sitios os altofalantes, os carteles da publicidade política, pero sempre quedan aí atrás agochados os partidos máis pequenos ou con menos representación nos medios, e xa saben que a Televisión Áurea sempre trata dentro das súas medidas de facer que a cidadanía coñezca o resto dos partidos e non solamente os grandes, por decirlo de alguna maneira. Hoxe temos connosco o candidato de Terra Galega por Ourense, Javier Nóvoa García. Boas noites, Javier. Hola, boas noites. Ainda non és moi coñecido da cidadanía ourensá porque esta é a túa primeira aventura política, non? Fálanos así un pouquiño rápido de que foi o que te levou a meterte nesta aventura como candidato por Terra Galega ás autonómicas? Bueno, pois o que me levou a ser candidato basicamente foi que tivemos unha xuntanza cos afiliados tras discutir varias propostas dixeron entre todos que fora eu, non? Entón, bueno, ese foi o primeiro paso para chegar hasta aquí. Non foi unha decisión personal, nin foi a dedo, como suele ser noutros casos, en outros partidos, sino que foi consensuada dentro de todo o que son os afiliados que temos en Ourense. Polo que se ve, o vosso partido empeza a consolidarse pouco a pouco, non? Sí, bueno, despois das municipais, a grata sorpresa foi que conseguimos ser a cuarta forza política, que temos 66 concelleiros, que temos en Lugo 5 alcaldías, temos a alcaldía tamén de Narón. O sea, foi un paso que para ser un comenzo dunha fusión de xente que quería facer política de outra maneira, o espaldarazo e o apoio que tivemos da sociedade galega foi moi importante para ser a primeira vez. Dixecheron 66 en toda Galicia? Sí, que ahora mismo creo lembrar que son 66 concelleiros que temos en toda Galicia, 30 e tantos mil votos nas 4 provincias. Imagino que pretendedes, ter representación nestas autonómicas, non? Fálanos un pouco de que expectativas manexades a raíz das encuestas ou dos datos que teñades. Mira, vamos a ver, desde Ourense o que temos é os pés no chan, non? Entón sabemos que conseguir en Ourense ese diputado é moi difícil. Entón os obxectivos de Ourense son outros, é consolidar os resultados que tivemos e darnos a coñecer a sociedade, non? Paso a paso, como un neno que empeza a gabear. Sin embargo, na Coruña as expectativas son outras. De feito, hoxe nun medio de comunicación, concretamente, por favor, se pode publicidade. Sí, home, sí. Concretamente nun medio de comunicación que é a Voz de Galicia, dice que na Coruña estamos dentro xa do 5%. Cando antes os partidos que empezaban a crecer ou os outros partidos que non tiñan representación e tal, se metían todos no mesmo saco, dicían outros, dicían 6% outros. Pois ora a Voz de Galicia xa dice que na Coruña, concretamente Terra Galega, está no 5%, co cual xa non somos outros, xa temos de entrada temos un apoio por atrás consolidado. Depois o que digan as urnas vai ser outra cousa, pero de entrada xa se conta con Terra Galega, por lo menos na Coruña. En Ourense é certo, e somos realistas, e temos que dicir así, que temos que ir paso a paso para medrar máis. Pensades que o tirón do principal candidato do partido, o que foi alcalde de Narón, pode ter moita importancia no tema, non? Moito que ver con esa xa casi suposta representatividade do voso partido no Parlamento galego. Sí, vamos a ver, Xangato é un personaxe que no seu concello, que é Narón concretamente, que foi alcalde durante 23 anos, sin estar nos grandes partidos políticos que son os que moven os cartos, o poder e todas estas historias, pois foi na súa comarca o que medrou. Entonces, independientemente de que estaba nun partido pequeno como era o CDI, Unidade por Narón era, sin ter o apoio nin da Xunta, nin de institucións, nin de nada, pois conseguiu ter un parque empresarial de 4 millóns de metros cuadrados, estaba loitando por facer un club financiero ali, o sea, que só hai en Vigo, o sea, co cual se demostra que, aparte de ser bo político, é bo xestor. E eu creo que hoxe, a Galicia, tal e como está isto, o que lle interesa é xente que traballe polos galegos e que sea bons xestores para poder, desde esa experiencia que temos nese concello en concreto, poderla expandir a toda Galicia. Xa non é referente como persona que é coñecida, sino como a labor de xestión que fixo no seu concello.
Inda que o exalcalde de Narón, Gato, pois é unha persoa coñecida, pois imagino que o resto dos nomes, o resto das caras que configuran o partido pois non son figuras moi coñecidas todavía, pois entre outras cousas por a pouca trayectoria vital do partido. Entonces imagino que a vosa loita basearase máis en programas, no programa, e nas ideas que digamos nos iconos, non? Por facerche unha pregunta concreta con relación ao programa que podíades ter, unha das motivacións fundamentais que seguramente vai ter en conta a xente nestas eleccións é a crisis, non? Todo o mundo pensa que a crisis que se está vivindo no noso país galego e en toda España, pois que de unha maneira ou de outra vai ser o que condicione o xeito de votar dos votantes, non? Como vedes vos esa problemática concreta da crisis e se tedes algunha idea concreta para salir dela? Bueno, vamos a ver, o da crisis que se dice que se vai a salir, ou dicía que se iba a salir mellor deste ano, finais deste ano, principios do ano que ven, ou se ven un informe do Fondo Monetario Internacional que a crisis vai a ser máis acusada e principalmente van a acusar as entidades financeiras, non? Vale, partindo desa base, o sea, non vamos a salir, o sea, vai haber unha segunda recesión, según dice o Fondo Monetario Internacional. Despois, as actuacións que se levaron a cabo, eu non vou poñer en duda se están ben ou se están mal. Se a banca está mal, non se pode deixar desmoronar, vale? Pero tamén entendo que a banca é unha entidade con ánimo de lucro. Entonces,